través de BCRA queremos saber que almorza o alumnado da ESO. Para eso investigaremos se os seus almorzos son saludables e axeitados para aguantar a xornada escolar. Estamos na clase de ciencia para que nos conten como un almorzo saludable. Ola, Nai, vexo moita comida nesta mesa. Pois sí, Mito, tens razón. Un almorzo saudable debe incluir polo menos 3 grupos de alimentos principais. Cereais, un derivado lácteo e froitas. Ola, David, supoño que tes aquí son cereais. Pois si, Unai, este pan que temos aquí é pan da casa feito con fariña de trigo, un dos cereais máis comuns das nosas dietas. Este pan tradicional é moito máis san que aquele outro pan de molde, ou estes cereais de millo, que sempre son máis sans se son integrais. Por exemplo, aquí estas galletas integrais ou este roscón caseiro sempre son máis sans que a bollería industrial. Non si, Aitor? Tes toda a razón, David. Os bolos industriais tamén se elaboran de cereais, pero son menos saudables e debemos evitar abusar deles, xa que teñen demasiadas grasas e azúcares. En resumo, Alex, por que debemos almorzar cereais? Os cereais son ricos en hidratos de carbono e proporcionan a glicosa que nos fan falta as nosas células para realizar as nosas actividades diarias e para un bo funcionamento do corpo. O cerebro xa consume un 20% da enerxía proporcionada pola glicosa, e que pensar xa consume moita enerxía. E por aquí temos o segundo grupo de alimentos recomendado, os lácteos, que nos vai presentar Samuel. Temos o leite, e se non che vai moito, podes probar con yogur ou queixo, como este que se elabora de forma artesanal no noso concello. Se tomas lácteos pola mañá, será moito máis fácil consumir a ración diaria que necesitas destes alimentos. Olalla, que nos aportan os lácteos? Pois os lácteos proporcionanos un alto contido en minerais, sobre todo calcio, fósforo e magnesio, que son necesarios para os nosos osos e para un bo funcionamento do sistema nervioso e muscular, ademais de outras funcións. E, por suposto, un bon almorzo ten que incluir froitas. E miñas compañeiras Icía, Alejandra e María teñen un bon cesto de froitas. As mellores froitas sempre son as de temporada, como as que temos aquí, mazás, naranxas e plátanos. As froitas nos aportan poucas calorías e teñen alto contido en fibras, cousa que é boa para bacterias como a flora intestinal. E teñen vitamina C, necesaria para os vasos sanguíneos e que nos axuda a absorber ferro. A froita podémola tomar en zume ou inteira, pero mellor inteira. Xa vimos os 3 grupos de alimentos que non poden faltar: os cereais, os lácteos e a froita. Ademais, a Sociedade Española de Nutrición suxire que é mellor combinar o almorzo con outros tipos de alimentos, como son o zume, o chocolate, a manteiga e o aceite, as mermeladas, a mel, os froitos secos e os ovos, etc. Deste xeito lograremos completar mellor a nosa dieta cun variado aporte de vitaminas, graxas saudables e proteínas. Unha dieta variada é moito máis recomendable que unha dieta aburrida e monótona. We want to know what you have for breakfast, so you have to carry out a survey. The survey has several parts. Firstly, you have 4 types of food: dairies, bread and cereals, fruit, and other. You have to indicate what type of food you usually have for breakfast. Usually means many times, at least several times a week. For example, if one day you have an apple but you don't usually have an apple, you should mark apple in the test. Enterastes vos? Cubrir iso que soléis desayunar, e se tedes algunha dúda, preguntai. I say either, you say neither, and I say neither, either, either, and either, neither. Let's call the whole thing off. Yes, you like potato, and I like potato. You like tomato, I like tomato. Potato, potato, tomato, tomato. Let's call the whole thing off.
Ola Laura, traigo estas poucas enquisas. Estamos na clase de matemáticas para ver se xa teñen os resultados das enquisas. Podemos comprobar que o lácteo máis consumido con moita diferencia é o leite, e outros como o yogur e o queixo son minoritarios. A maior parte do alumnado toma cereais en forma de flocos e tamén moitos optan polo pan. Máis do 40% do alumnado non toma froitas no almorzo. As froitas máis populares son as mazás, as laranxas e os plátanos. Sorprende que case un 20% do alumnado completa o seu almorzo con froitos secos, un produto con moita tradición na nosa zona. Unha porcentaxe similar inxire proteínas en forma de ovos ou friames. A maioría do alumnado dedícalle menos de 15 minutos a almorzar. O 35% dos estudantes non almorzan con regularidade. Case o 40% do alumnado non toma nada a media mañá e case a metade só fai ás veces. Analizando estes datos, o 18% do alumnado non toma nada en toda a mañá, nin no centro nin antes de saír da casa. Queríamos saber que opinaba tamén o alumnado sobre a calidade do almorzo, xa que un 43% pensa que o seu almorzo é mellorable e un 30% non o sabe. Nós concluímos que únicamente almorza correctamente un 30%, mentras que un 70% ou non inclúe todos os grupos de alimentos que debe incluir ou se salta o almorzo. Por iso, os alumnos que pensan que o seu almorzo é mellorable están no correcto. Estamos na clase de inglés para que nos digan como mellorar o noso almorzo. Avoid industrial bakery. Have fruit. Don't skip breakfast. Have milk. Have cereals, whole grains better. Take your time. Laughter and I say laughter. You say after and I say after. Laughter, laughter, after, after. Let's call the whole thing off. You like vanilla and I like vanilla. You sarsaparilla and I sarsaparilla. Vanilla, vanilla, or chocolate strawberry. Let's call the whole thing off. But oh, if we call the whole thing off, then we must part. And oh, if we ever part, then... Tens razón, Mito. Un alimento... Merda, tía, que non sei. Como un alimento... Tes toda a razón, David. Os bolos industriais tamén se elaboran de cereais. Merda. Tranquilo, tío. E son integrais. Este roscón caseiro joder. Ademais, a Sociedade Española de Nutrición, froitos secos ou ovos. Xa acabaches. Máis do 40% da... Me cago en tu... O do alumnado tome no seu almorzo frutos secos. Xa caguena. Have cereals, whole grains.